Agora mesmo estamos facendo casas para insectos. Participei, estuvo moi guai. A min no Club de Ciencias gustame estar cos compañeiros, tamén traballamos e aprendemos moitas cousas. A min gustame participar. Ao día da ciencia na rúa imos ir, pero a coller ciencia non sei. Ciencia na rúa si, imos ir. O ano pasado moi divertido, ademais estaban por aí tamén máis postos de outros sitios e tamén podías aprender nos outros sitios, explicarlle a nenos tamén é moi divertido. A min do Club de Ciencias gustame que paso o tempo cos amigos e tamén estamos cos profesores e tamén é divertido e aprendemos. Eu teño pensado repetir, pero non sei.